tamén desde o ámbito municipal hai que apostar decididamente pola cultura. E dentro da cultura, o labor que fai a banda municipal é de extraordinaria importancia. Sabemos que unha das bandas mellores de todo o Estado español, pero por desgraza moitas veces esa calidade non está suficientemente atendida dentro da esfera pública, non se proxecta suficientemente o seu labor, non se pone en definitiva en valor o seu extraordinario traballo. En ese sentido, o que podo decir é que as demandas que estades trasladando son sensatas, que consideramos que son totalmente asumibles, son de sentido común, que o número de membros da banda se adecue ao que figura na RPT, que haxa un número de músicos suficientes para cubrir tamén contingencias, que o nomeamento do director se faga tendo en conta a opinión e as propostas que trasladen os músicos da banda, e que a banda teña visibilidade na Coruña, e teña visibilidade non só na Coruña, senón que se proxecte tamén fora. A min gusta no fútbol, acabas de facer a símil de que sodes unha banda de primeira división e aspirades a xogar a Champions, pois cantas veces aquí en Coruña temos escoitado que é importante dar apoio deportivo porque dota de proxección exterior á cidade, pero de proxección exterior á cidade tamén o dotan outras entidades e outras institucións culturais de primeiro orde, como neste caso a banda municipal da Coruña.